Hola, bo día. A ver se podo bailar entre as pedras. O punto de hoxe é un punto de jota dos que bailaba Juan de Martís, que ese bailador de Axeitos, ese tan grande bailador. Imos facer co pé de fora, vamos facer esa repetición tan bonita que facía, 1, 2, caigo e recollo o pé. E agora vou facer unha volta en 3 tempos, dándolle as costas á parella. 1, 2, 3, de acordo? Veña, repito. A idea é facelo co pé de fora e comenzar. Aí está a nosa parella un pouco en diagonal. E facemos 1, 2, 1, 2 e agora volta en 3. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. O rebote, caigo, recollo o pé e dou a volta. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. É difícil bailar nas pedras, buscar un sitio mellor para practicar. Ala, practicade.